Que tal, como están? Benvidos a un novo debate municipal cos nosos representantes políticos en Santiago. Entre outros asuntos, a actualidade municipal dos últimos días pasa porque xa coñecemos ese documento que recolle as liñas de actuación do goberno local de cara ao 2018. Falamos dos orzamentos, presentaba a semana pasada a concelleira de Economía e Facenda ese borrador. Xa coñecemos un pouco as opinións do resto de grupos, pero hoxe imos poñer aquí en común un pouco a visión de cada un, a visión destes orzamentos pro ano que ven. Agora que estamos xa rematando este ano 2017, precisamente acompáñame na mesa a concelleira de Economía e Facenda e tamén tenente de alcalde María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. Acompáñanos por parte do BNG Goretti San Martín. Goretti, benvida, moi boas. Moi boas. E temos por este lado a miña esquerda Agustín Hernández por parte do PP, voceiro do Partido Popular. Agustín, benvido. Hola, que hai? E tamén nos acompaña Paco Reyes, voceiro do PSOE. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boas, Silvia. Pois imos comezar un pouco por esa visión xeral que ten cada un dos orzamentos. Comezamos por María, que a que finalmente tivo que elaborar todas esas propostas, recollendo, dicía vostede na presentación dese documento ante os medios de comunicación, recollendo ideas, neste caso, do BNG e do PSOE. Así que, pois, tamén falaremos que pasa coas ideas do PP, neste caso. María, como resumimos eses orzamentos de cara ao 2018? Pois os orzamentos do 2018 son os orzamentos expansivos, teñen un crecemento en comparación co ano anterior dun 7%, son algo máis de 110 millóns de euros só os orzamentos do Concello, aparte están pois, todos os orzamentos de organismo autónomo auditorio e das empresas mercantís, 110 millóns de euros, que é o orzamento máis elevado do Concello de Santiago dende o ano 2009, sendo xa o ano 2009 un ano pois excepcional orzamentariamente, porque estaba pois afectado polos plans C do Estado da época de Zapatero, esa era unha excepción, unha puntualidade nos orzamentos. Non son os orzamentos expansivos que, ademais, están caracterizados por 4 liñas, non por unha aposta, un incremento nas políticas sociais e nas políticas de emprego, en continuación, pois, ca estratexe coas liñas orzamentarias marcadas xa nos orzamentos de anos anteriores, está marcado tamén polas políticas culturais, un incremento importante de un 40%, de caso un 40% en políticas culturais, por outra banda, en políticas de medio ambiente, en políticas de investir pois en investimentos verde, de apostar polo ocio, polas zonas naturais, e por último, un orzamento que tamén pon o foco pois no reequilibrio territorial, é dicir, que aqueles investimentos que van recollidos no orzamento estean enfocados sobre todo ás parroquias e aos barrios, que tradicionalmente pois nas políticas orzamentarias foron esquecidos, non? Entonces, poñer o foco nesas parroquias e neses barrios e tamén no mantemento, non? Sabemos, falouse moito desto, que Santiago tivo un déficit de mantemento, aínda hai moito por facer, a pesar dese grande contrato de mantemento que nos permitiu pois unha mellora en nosos viais, aínda quedan pois bastante obras en viais, xa non tanto, pero sin en bellas rúas e hai un incremento dese mantemento, non? Por outra banda, é un orzamento que aparte de incrementar basicamente en todas as áreas de gasto, en todos os gastos, onde hai unha reducción en o endebedamento. Temos un concello menos endebedado, fixemos un esforzo importante os últimos anos, entonces aí sí que hai un descenso. Os santiagueses e santiaguesas pagan menos en débeda bancaria, teñen que o seu orzamento do Concello de Santiago ten menos gasto en débeda bancaria e o que nos permite pois, ter incrementos nos servizos públicos, non? E tamén pois unha proposta de orzamentos que incorpora moitas demandas veciñais de fai bastante tempo e que ademais pois dixémolo en moitas ocasións, non? Cada vez que nos reunimos coas asociacións de veciños, as súas demandas pois eran ás veces de fai unha década os seus dosieres, e un proxecto de orzamentos que ademais elaborouse conxuntamente e que recolle bastantes demandas veciñais, non? Despois, cando teña oportunidade, pois detallarei máis pois, propostas interesantes que están nos orzamentos vinculadas a políticas sociais e, como decías ti antes, tamén son os orzamentos nos que tivemos pois, un diálogo
bastante continuado tanto co Partido Socialista e co Bloque Nacionalista Galego, non? Entendendo que son dúas forzas nas que temos programas similares, temos capacidade para chegar a acordos porque temos liñas similares nos nosos programas, non? Comezamos con esa negociación, con esas conversas que tivo reunións semanais periódicas desde principios de outubro, onde pusemos sobre a mesa pois, as nosas propostas e os nosos puntos de acordo, os nosos puntos en común, e iso vese reflexado no orzamento. E, por último, como non podía ser de outra forma, recolle, non ideas, pero sí mocións aprobadas no pleno, apoiadas por Compostela Aberta, presentadas por todos os grupos da oposición, que no seu momento non se puderon facer por falta de recursos económicos, non? Que decir, unha moción podes aprobar no pleno no mes de setembro, pero se non ten recursos económicos é orzamento a ferramenta para darlle pois, a súa execución, o seu resultado, non? E incorporamos pois unha boa parte das mocións plenarias aprobadas no pleno do Concello de Santiago durante o ano 2017 dos diferentes grupos da oposición. Bueno, pois se me permiten, hoxe vou cambiar un pouco a orde, posto que, como estamos a dicir, o BNG e o PSOE tiveron esas negociacións máis directas co goberno, entón imos comezar por Goretti e por Paco, e logo, Agustín, vostede fai a lectura do que foi esta negociación. A única oposición que existe neste momento en Santiago, a do PP. Pois agora veremos, entón. Goretti, e como dicíamos, falaba o goberno local desas negociacións co BNG, aquí Rubén Cela na entrevista do Preguntoiro se dicía que non ían entorpecer a aprobación duns orzamentos, pero tampouco lle quería dar a aprobación claramente, un apoio rotundo. Que ten vostede que dicir a este documento? Pois desde a parte do Bloque Nacionalista Galego, como lógica oposición construtiva que sempre facemos, unha oposición que sirva, desde logo, para ser pois fiscalizadora do labor que se está facendo desde o goberno, máis ao mesmo tempo que sirva para que o que sexa mellor para os veciños e veciñas da cidade. Entón, por un lado, vemos cuestións positivas neste proxecto de orzamento. É certo tamén que, polo que se refira a esta negociación que comentaba a concelleira, pois hai diferentes cuestións que o Bloque Nacionalista Galego formulou que foron incorporadas, tanto no que se refire a axudas para comedor escolar, para tanto no que se refire a plan de emprego juvenil, a un plan de prevención de incendios, a cuestións relacionadas en xeral co pago fraccionado dos impostos, que pensamos que é unha, ademais, unha das cuestións que levamos demandando desde hai moito tempo e que serviría para o conxunto da poboación. Así que hai algúns elementos tamén de recoller cuestións que xa no anterior orzamento o BNG demandaba e que estaban incluídos na negociación e que a estes momentos non se fixeron, mas tamén sí que se volven a recoller, así que son asuntos positivos. Vemos unha parte negativa, como ti decías, hai unha parte positiva e unha parte negativa. A parte negativa é a escasa capacidade de execución dos orzamentos que leva tendo Compostela Aberta nos últimos tempos. Como vimos ao comezo no ano 2015, pois, podía votarse a culpa, que era por ser pois, un ano partillado de goberno, mas xa no ano 2016 esa execución estivo no 22%, e se miramos no ano 2017, claro, é escandaloso a baixa execución, sobre todo no referido ao capítulo de investimentos, que, chegado ao terceiro trimestre, pois, está no 9%, e se miramos mesmo a consideración global, quitando pois, nóminas de persoal e préstamos bancarios, pois está alrededor do 36%. Entón, que nos preocupa? Claro que o orzamento pode medrar, o orzamento pode ser expansivo, o orzamento pode incorporar moitísimas cuestións, mas logo a capacidade de que iso se execute, de que iso sexa unha realidade e que acabe servindo o beneficio pois, das melloras as condicións de vida e das mellores prestacións de servicios do conxunto da poboación de Santiago, iso non sexa unha realidade. De aí que é certo que no BNG nos movamos entre, por un lado, parecernos bo que a cidade teña orzamentos e que os teña máis axiña posible, e nese caso, pois non entorpecer que os haxa e recoñecer algunhas das cuestións que nos demandamos que o goberno decidiu incluir, mas ao mesmo tempo temos que exixir moitísimo máis no que se refire a executar, xestionar, ser capaces de levar a cabo obras comprometidas. Nese sentido, como se falaba, hai moitísimas mocións que son aprobadas, ao final, ás veces polo conxunto da corporación e senón por maioría, que logo ao final non son levadas á práctica. Entón, isto, o que non podemos estar ano tras ano, dicindo isto que está. E agora,
con os orzamentos expansivos, con moitísima cantidade e con toda a capacidade do mundo, digamos, para poder xestionalos, isto pues, ten que, nalgún momento, ten que dar un xiro. Se non se dá ese xiro, realmente estaremos desaproveitando a oportunidade con tantísimos problemas que hai para que o conxunto da poboación de Compostela mellore, non? Pues falaba Goretti desa execución dos orzamentos, falamos con Paco. Paco parece que non está moi disgustado con este documento, así a priori, pero é certo que durante todos estes meses vostedes dende o PSOE están sendo moi críticos coa execución dos orzamentos actuais do 2017. Pero que digo, tampouco este documento que acabamos de coñecer do 2018 non lles disgusta de todo. Cales son as súas expectativas neste caso? Pois miremos por partes. A diferencia do que ven sendo habitual en min, eu vou comenzar polo final neste caso. Sorprendentemente, eu vou comenzar pola nosa posición, explicarei despois por que. Nosa posición vai ser de abstención, vale? No pleno de orzamentos. Quero dicir unha cousa, e que a min gustaríame ter informado deste posicionamento primeiro, neste caso, a María, porque con a que estivemos traballando durante todo este tempo. Pero o certo é que nesta ocasión, a pesar de que eu teño bastante boa práctica na opacidade da información do noso grupo, non sempre consegues controlar a indiscrecións ou fugas, en esta ocasión non pudo ser posible. Por lo tanto, insisto que a min gustaríame ter informado previamente a María, e o digo públicamente. Pero creo que María non se sorprende moito, ou sí. O digo públicamente. O seguinte, que con respecto a que poda facer outro tipo de valoración, quero decir que para min, orzamento, todo o que incorpora orzamento non é unha sorpresa. É unha sorpresa por dous motivos. Agora faremos un análisis máis polo miúdo. O primeiro é porque é o resultado de máis de dous meses de traballo, unha mesa de traballo. Vale, por tanto, non me pode sorprender. E a segunda cuestión é porque, home, eu penso que este orzamento evidencia dunha maneira clara que o Partido Socialista ten un proxecto realista, un proxecto factible, un proxecto que se pode levar adiante. E que, ademais, resposta aos problemas desta cidade. E, polo tanto, con independencia de outras cuestións, o certo é que, para min, non é sorprendente que, neste caso, un grupo de goberno, o grupo de goberno de Compostela Aberta, pois, mire cara as propostas do Partido Socialista para incorporar ao orzamento. Imos con cuestións máis concretas. Di María que é un orzamento expansivo. Bueno, o certo é que é un orzamento, dende o punto de vista da cuantía para os gastos e, polo tanto, para os ingresos, pois dos máis elevados, efectivamente, dos últimos anos. Se é expansivo ou non, temos que velo pola súa execución e pola súa aplicación aos diferentes problemas e ver se isto vai permitir unha expansión na cidade. Eu sempre diferencio ese concepto. Expansivo un orzamento, se expande a economía, se promove a economía do concello e se resolve os problemas do concello, outra cousa é a cuantía que efectivamente é a máis elevada dos últimos anos, non? Teño que dicir que eu non comparto exactamente o tema da débeda, como xa coñece perfectamente María e os demais contertulios, porque, claro, cando ti non executas, ti veste obligado por lei a que un porcentaxe moi importante desa inexecución teña que ir sí ou sí a cubrir a débeda. E, polo tanto, non é exactamente unha decisión de goberno de cubrir a débeda para despois poder dedicar outros gastos, sino que é froito, neste caso, de inexecución, que por lei non che queda outra. Eu penso que o diñeiro onde ten que estar neste momento na cidade é precisamente pois, no tecido productivo, é precisamente nas rúas, nas beiras rúas, no mantemento, na xeración de emprego, na atención social e non no banco. Esa é a nosa proposta. Nos entendemos dúas cousas, concretamente en grandes masas orzamentarias que a nos interesan, non sei, particularmente con respecto aos outros anos. O certo é que no que asistencia social, no que xeración de emprego, vencellado tamén promoción económica, e no que mantemento da cidade, que tamén pode ser unha fonte de xeración de emprego, é certo que a nos estes orzamentos de 2018, este proxecto de orzamentos de 2018, gustanos máis que o do 2017 e, dende logo, máis que o 2016. Iso é así, o temos que decir claramente, non?
iremos desgranando. Outra cuestión que nos valoramos, home, particularmente fronte ao 2016, que non houve ninguna incorporación do que se debatiu e se aprobou no pleno. O ano pasado xa tivemos unha incorporación, este ano temos 13 propostas dos outros grupos que non son Compostela Aberta, que se debatiron no pleno, que se aprobaron no pleno e que se incorporan, ademais, a lo menos no que foi a mesa de traballo con nós, se incorporaron neste caso motu propio. Eu entendo as que incorporaron, porque claramente estamos de acordo con todas elas, pero hai que decirlo así, polo tanto, eso sí que é un elemento diferencial. Non podo deixar de decir que o 70% de todas esas propostas pertencen a mocións e proposicións que fixo o Partido Socialista. Iso é así. Por iso digo que o que se evidencia é que nós temos un proxecto de cidade e un programa pois que é realista, que é factible e que é veraz. E, polo tanto, non me sorprende que o 70% delas sexan, lóxicamente, propostas do Partido Socialista. A partir de aí, nos presentamos outras 34 propostas que nos entendíamos que eran importantes para a cidade, para resolver determinados puntos da cidade, e como concordancia. Das 34. Tamén é moi diferente con respecto a 2016, que de 31 propostas se incorporaron unha e media, o ano pasado se incorporaron 20, este ano se incorporan 34. Vale? Polo tanto, todo o mundo vai comprender que con esta situación que é puramente objetiva, pois, despois, outra máis, aquí me pode, porque teño os datos feitos así ca cabeza, pero... Non nos saques moitos cadros aí, me pode corregir María, pero se non lembro mal, de capítulo 6 son uns 13 millóns de euros para investimentos este ano, pois algo máis de 4 millóns corresponde a propostas do Partido Socialista. Esta é unha realidade objetivable, non? Polo tanto, a ninguén lle vai sorprender que nos, digamos que non imos votar en contra deste orzamento. Parte de outras cuestións que falaremos longo. Por que non votamos a favor? Que esa pode ser a gran pregunta, lóxicamente. Por que non votamos a favor? Porque pouco menos pues, nos está dicindo pues vostede no, que os orzamentos o fixo o Partido pues, Socialista. Que nos fai o grupo de goberno porque é a súa responsabilidade e a súa competencia. Que mire cara o proxecto de cidade do Partido Socialista para non ser totalmente comprensible. Nos o entendemos perfectamente. E obviamente non nos parece mal, todo o contrario. O vemos moi lógico. Dito isto, entón, por que non votamos a favor? Pois fundamentalmente por dous grupos de cuestións. O primeiro é porque a nos gustaríanos tamén ter falado de outras cuestións, como por exemplo o tema de ingresos. Nos gustaríanos ter falado nas ordenanzas fiscais, fundamentalmente de incorporar tasas que se aprobaron, e modificacións de tasas que se aprobaron en pleno, que fan referencia a cobrarlle as multinacionais, particularmente cobrarlle as eléctricas, cobrarlle as telefónicas, cobrarlle a banca, que nestes momentos, de alguna maneira, están apretando as economías medias e traballadoras na nosa cidade, no resto do país, pero concretamente na nosa cidade, e por outra banda, nos pensamos que, dada a situación económica, cabería a posibilidade de baixar o tipo do IBI para compensar a subida do valor catastral, de maneira que o concello non ingresase menos, pero que as familias non pagasen máis. Esa houvese sido a nosa proposta, e alo menos gustaríanos poder ter falado desta cuestión. Que máis? Nos gustaríanos ter falado, por exemplo, de capítulo 1, do que é o persoal. Por exemplo, pois temos un problema ca policía local de falta de recursos, temos un problema cos bombeiros de falta de recursos, temos un problema na oficina de vivenda e rehabilitación con respecto á posta en marcha de todos os áreas e, polo tanto, de rehabilitación. Polo tanto, nos creemos que estas son unhas cuestións que tamén é interesante falar. E outro gran grupo é que existen cuestións, despois falaremos da execución, pero nos pensamos que... Se nos dá tempo, porque... Nos pensamos que existen cuestións na execución que están vencelladas ao deseño e o propio programa, programas sociais, programas de emprego. A nos gustaríanos falar, porque nos pensamos que temos propostas para desenvolver e para diseñar os programas que poden ser máis efectivas e, polo tanto, que se poden levar mellor adiante. Polo tanto, eu diría, de alguna maneira, se me permite, que a abstención, nos dixemos que a abstención do 2016 foi por responsabilidade, e o alcalde, neste caso, calificou a abstención do ano pasado como unha abstención positiva. A min gustaríame decir que a abstención este ano é unha abstención de incentivo, porque nos entendemos que non se ten que pechar a mesa de traballo, que temos moitas cuestións para falar dos problemas da cidade e que o Partido Socialista, como entendemos que reflexa este proxecto de orzamento dos 2018, ten moitas propostas que poren arriba da mesa e moitas propostas que facer para solucionar problemas desta cidade.
Ben, pois coñecemos as posturas dos dous grupos neste caso que negociaron co goberno local eses orzamentos. Simplemente que no caso do BNG estes non son os nosos orzamentos, nos faríamos outros orzamentos, tamén que quede claro. Bueno, son un pouco os orzamentos do PSOE. Reflexa no noso proxecto. Agora imos para... Son os orzamentos de Compostela Aberta, facto. Agora falaré eu, pero é que resulta sorprendente. A ver, Agustín, fale. Sorprende, sí. En primeiro lugar, a verdade é que resulta, cando menos curioso, que unha concelleira das Mareas de Podemos, de Esquerda Unida, pois diga dúas veces, por certo, dúas veces, que son orzamentos expansivos. Alégrome que poida decir vostede que son orzamentos expansivos. Grazas por decir tres veces que son expansivos. Mire, se son expansivos, probablemente será grazas ao esforzo, ao sacrificio que fixeron os galegos, os santiagueses, os españois, grazas a unha política dura, complexa, complicada, que sacou a España, aos concellos, ás comunidades autónomas, da quebra, da insolvencia, a unha situación pois, de melloría económica a nivel macroeconómico. Non? Polo tanto, cando menos gratificante que por fin vostedes, que foron os líderes da revuelta cidadán en contra desas políticas, pois agora estean aproveitando ese resultado pois en beneficio dos cidadáns. Benvidos á realidade da política institucional, non? Fan vostedes unha diminución do endebedamento, ben? Siguen a senda que tamén vostedes non a criticaban porque non estaban no goberno, pero os compañeros do BNG e tamén do Partido Socialista, que está algo pois fora de onda, non? Pois tamén criticaron cando nos abogábamos pola diminución do endebedamento do Concello como medida para sanear as contas públicas, posto que unhas contas públicas e privadas tamén, con menos endebedamento, permiten facer máis cousas. Non? Polo tanto, tamén benvidos a esa cuestión. Bueno, en segundo lugar, sin quitar importancia ás cifras, ás cantidades, me gustaríame tamén colocar as cuestións no seu xusto punto de medida, non? Estamos a falar dun orzamento de 110.000 euros, é certo. 110 millóns de euros, pero unha parte importante, sustancialmente por riba do 60%, son gastos nos que o goberno pois prácticamente non ten marxe de maniobra, non pode pois diminuir a partida de persoal, lóxicamente, temos que pagar as nóminas cos incrementos, temos que pagar os mantementos, a luz, o teléfono, os consumibles, o gasto corrente, polo tanto, pois é evidente que eso pois consume moitos recursos. Polo tanto, estamos a falar dunha cantidade moito menor, estamos a falar de sustancialmente menos de 20 millóns de euros para investimento e para transferencia de capital. En ese sentido tamén, pois hombre, creo que todo esta cuestión de dibuixar moito investimento, probablemente poderíamos estar de acordo en moitos deles, por certo, tamén valoramos positivamente que pois dibuixaran o orzamento, e digo dibuixaran por algo que vou decir despois, pois diferentes actuacións que están recollidas e aprobadas por acordos plenarios, pero o lógico sería que estiveran todos os acordos plenarios aprobados ao longo dos derradeiros anos, non unha parte, inda que sexa unha parte 13, sustancial, que sexa por iniciativa do PSOE, do Partido Popular, incluso haberá algún, supoño, aprobado polo Partido Popular, a pesar de que vostedes pois non contaron con nós, e nós, lóxicamente, asumimos que somos a única forza que está na oposición nestes momentos no Concello de Santiago, non? Pero, en todo caso, pois tan lexítima é unha proposta lanzada e aprobada por unanimidade a instancia do Partido Popular como sería do BNG e do Partido Socialista. Non fala vostede de moitos investimentos, de moitas actuacións, incluso deses orzamentos participativos onde reflicten pois actuacións solicitadas pola veciñanza desa forma tan, digamos, cuestionable como vostede pois non foi capaz de explicar no pleno que nos instamos que explicara pois eses fallos nos orzamentos participativos que levaron a que tiveran vostedes que incluir partidas que, según parece, foron mal sumadas, pero, bueno, en todo caso, ao final, temos unhas previsións que, logo despois, a realidade é absolutamente diferente. A min faime pois, reflexionar que a señora San Martín ou o señor Reyes falen de que, bueno, nos acadamos a inclusión de non sei cantas peticións, non? Donde está as peticións do ano pasado do BNG? Esas que eran, pois, o mundo mundial, non?
que eran actuacións necesarias para a cidade, que grazas á intervención do BNG estarían a disposición dos cidadáns ao longo do ano 2017. Pois non están, porque non hai execución. Estamos a falar dun goberno que, sin contar ao pago da indemnización do Parque de Bombeiros, non foi quen de gastar por riba de 15 euros de caída, 100 euros que tiña no goberno. Estiven ao redor do 16% de execución orzamentaria. Si temos en conta o Parque de Bombeiros, estamos alrededor do 20% de cada 100 euros, 80 queiran no caixón. A mí dame igual que incluan vostedes de todo, porque ao final pois non existe execución. Non existe execución en política de rehabilitación. É curioso que o concelleiro de rehabilitación faga unha viaxe a Madrid a falar co secretario de Estado para, en teoría, decirlle ao goberno de España que ten unha política de rehabilitación absolutamente errada e a execución nas áreas de rehabilitación da nosa cidade con cartos do Ministerio de Fomento e da Xunta de Galicia está por baixo do 60%. Está moi por baixo a execución das áreas de rehabilitación neste goberno que nos gobernos anteriores, os gobernos do PSOE e do BNG e o goberno do Partido Popular. Esos son datos que é posible contrastar. Non temos gasto social. No gasto social, bueno, ou ben, vostedes manexaron cifras absolutamente pois que non son as correctas, no sentido de a cantidade de xente que estaba pois pasando verdadeiras penurias no noso concello, persoas que necesitaban esa renda de integración social, pero que eu saiba, vostedes otorgaron sustancialmente menos de 250 rendas de integración social. Que pasa? Ou ben non son capaces de aplicar eses fondos para a protección social, ou ben non era certo esas datos que vostedes manexaban. Un 40% menos de execución en gasto, un 40% de execución en gasto de políticas sociais. Eso, claro, ao final dá igual que vostedes digan que van medrar o gasto social si non son capaces de executar aquilo que colocan no orzamento, ¿no? En definitiva, tamén ao respecto dos ingresos, é curioso, ¿no?, que a pesar desas queixas que manifestaron vostedes ao respecto dese acordo que acadamos o Partido Socialista e o Partido Popular para evitar ese asalto ao peto dos cidadáns que pretendían vostedes susto ou chegar ao goberno para incrementar o IBI, a pesar diso, vostedes incrementan os ingresos do IBI, é dicir, recadan máis, co cal, pois, contan con máis ingresos. E xa para rematar, home, ao respecto da negociación, a mí gustaríame situar o xusto punto da negociación. Levamos dende o mes de maio de 2016 con 24 membros na corporación, non 25, 24. Porque o Partido Socialista, que acadou 4 concelleiros, ten 3 concelleiros. Co cal, se eu teño claro a miña aritmética, nestes momentos, con 12 votos e o voto de calidade do alcalde, o goberno municipal é capaz de aprobar os orzamentos. Que é o que acontece? Que hai un interese do señor Noriega, do señor alcalde, e obviamente do señor Reyes, para decir que hai unha negociación, para decir que o Partido Socialista pinta algo, porque o Partido Socialista non pinta nada, porque o Partido Socialista está timando a cidadanía de Santiago dende o momento que hai 3 concelleiros cando tiña que ter 4. Xa eu advertín fai tempo, e poderíamos ir ás hemerotecas, que a abstención do Partido Socialista era clara. Non é unha novidade, amigo Paco. Non é que alguén dixera imos asternos e non foi suficientemente prudente. Non, é que toda a cidade sabe que vostede non pode votar en contra. Porque se vostede vota en contra dos orzamentos, queda meridianamente claro que vostede está aplicando un timo á cidade por culpa de non contar cos 4 concelleiros que os veciños de Santiago decidiron que tivera o Partido Socialista. Por lo tanto, vostede ten que absterse ou ben facer o que dá a sensación de que está a facer, que é entregarse a Compostela Aberta. E Compostela Aberta, que interese ten en participar nese teratillo? Home, claro, o señor Noriega leva meses gobernando a cidade únicamente co BNG. E o BNG, lóxicamente, pesca, dito entre comillas, no mesmo área, na mesma área electoral que Compostela Aberta. Necesita manter esa equidistancia que practica tamén o señor Cela e tamén a señora Goretti, porque, lóxicamente, pois o BNG non está de acordo en desaparecer do mapa político de Santiago de Compostela. Non? Por tanto, esa é a realidade. A realidade é que nestes momentos hai 24 concelleiros e, obviamente, home, non sei se Compostela Aberta ten moito interese en tratar
por alguna razón que non sei xa que acabo de trasladar, ven ao Partido Socialista, pero o que está claro é que aritméticamente Compostela Aberta non necesitaría falar co Partido Socialista. Podría falar co Partido Popular, entón non necesitaría falar cos dous. Pero o que está claro é que aquí hai un teatrillo para decir que acontece algo que realmente non acontece. E gustaríame, para rematar, decir que isto non é novo e que poderíamos pois ir á hemeroteca e, obviamente, amigo Reyes, a túa abstención era vista. Ou voto a favor. Tamén. Bueno, agora imos falar desa postura das negociacións dos votos, das abstencións, dos votos a favor, votos en contra. Agora vou contigo, María, quería agora ti puntualizar algo por alusións. Non sei se cando Agustín comenta, non, que son a única forza que está na oposición, non sei se a única forza que está na oposición que só xogan tendo en conta a aritmética electoral, que parece que é o único que lles preocupa. Outra xente, en vez de facer falar de aritmética electoral, o que nos preocupa é os intereses da xente, que lle preocupa a xente. Entón é moi fácil decir sistemáticamente, non xa dixemos, este non son os orzamentos do BNG, non son os orzamentos que faría o BNG, somos críticas con que algunhas das cuestións que formulamos no 2016 sí que se fixeron, outras cuestións non se fixeron, e, por tanto, nos estaremos moi vixiantes e moi exixentes. Isto nos non imos facer un cheque en branco, nin imos apoiar estes orzamentos por estas cuestións. Agora, nos sí que queremos non obstaculizar que poida haber orzamentos porque creemos que é beneficioso para o conxunto da poboación. E iso ten que estar por riba da aritmética electoral, do que se teña, do que non se teña. Non todo o mundo xogamos a ese tipo de oposición. Hai unha oposición que se chama oposición constructiva, buscar os mellores proxectos para a cidade. E hai que executar. Sí, sí, tamén hai que executar, e iso non se está facendo. Imos deixar que conteste... Creo que aquí a mesa lo dirá con Imos deixar que conteste María, logo volvemos a... Porque tenemos a posibilidad de volver a ser aludidos. Bueno, se hai unha realidade cada vez que falamos dos orzamentos é o tema da execución, iso é certo, sempre ano tras ano é certo que se recollen moitas propostas e que se recolle unha cantidade de cartos no documento dos orzamentos e logo o que hai que ver é se se fan realidade. Pois sempre recordo unha frase que ten Rubén Cel, o voceiro do BNG, que di que o papel aguanta con todo, pero logo hai que ver o que se pode facer en realidade. Iso é verdade, saiu aquí por parte de todos esta cuestión da execución. Logo temos María Paco, que falaba de que eses orzamentos son un pouco... Reflexo do proxecto do PSOE. Son os orzamentos do goberno, reflexo do noso proxecto de cidade. E non sei vostede a que quere contestar exactamente. Pois a todo isto que falamos aquí. A todo, pero estes entresijos que nos contaba Agustín tamén. A todo, pero vai, é difícil non contestar a tantas cuestións que foron aludidas, así que intentarei pois resumir, non, e ir o importante. O que sí que creo que os gobernos e tamén os grupos que están na oposición teñen a responsabilidade de procurar o mellor para a cidade. E o mellor para a cidade é sempre que unha cidade conte con orzamentos. Non podes estar pois máis de acordo cos proxectos ou outros, podes ter diferencias co equipo de goberno, que ao final é quen goberna e que tamén é quen ve a posibilidade de que un proxecto sexa viable ou non. Moitas veces non só é cuestión de recursos económicos, senón de tempos, de prazos, de cuestións administrativas, de moitas outras cuestións, non, que fan pois tomar a decisión de que un proxecto vaya no orzamento ou non vaya. Pero que sí que creo que debemos de ser responsables. Eu teño que dicilo aquí, agradecelo, que os grupos da esquerdas do Concello de Santiago sempre están sendo, ou polo menos nas últimas negociacións de orzamentos, están mostrando pois unha responsabilidade cara á cidade, non? Que permiten que a cidade teña orzamentos. Porque que significa ter orzamentos en Santiago de Compostela? Que significa ter orzamentos en Santiago de Compostela? Pois significa que os veciños de Santiago poderán ter esas obras, poderán ter un incremento en actividades culturais, lo decía antes, un 40%, poderán ter obras en barrios, obras no rural, que están moi, moi demandadas, poderán ter un incremento no servizo da súa no fogar que permita que o Concello de Santiago non teña lista de espera nese servizo, poderán ter un incremento en políticas de emprego dun case 60%, un 58%, ou un mundial de xadrez na cidade de Santiago durante 2018. Se non hai orzamentos, non hai eso, porque os orzamentos son a ferramenta para que eso exista. Entón, hai a responsabilidade de cada quen. Non? Sobre que as contas son expansivas ou non son, eu teño que recoñecer que me considero unha persoa bastante agradecida,
pero no, non llevo a agradecer ao Partido Popular e as súas políticas de austeridade, de recortes, que as contas de Santiago sexan expansivas. As contas de Santiago son expansivas polo esforzo de captación de fondos que se fixo no Concello de Santiago, polos 10 millóns de fondos europeos da EDUSI, polo 1,5 millóns de fondos europeos vinculados a un programa de emprego para a mocidade, polos 600.000 euros vinculados, bueno, 600.000 euros no 2018, pero 5 millóns en todos os anos, vinculados a fondos para a innovación do Smartiago. Polo Plan Único da Deputación. Polo Plan Único da Deputación, claro que sí. Aos recoñecementos, aos esforzos que fan as administracións. Recordamos que Goretti é vicepresidenta. E quero recordar, agora que estamos aquí, pois tamén recoñecendo o traballo de cada administración, quero recordar que o Estado ten orzamentos prorrogados, que non hai quen de sacalos adiante. Que significa eso? Que non hai ningún solo incremento, ninguna sola peseta de incremento das transferencias que fai o Estado ao Concello de Santiago nin a ningún concello. Fala con tus compañeros de Madrid, que aproben o orzamento. Home, claro. Perdoa, bueno, vou acabar, non? Creo que hai unha, que se pode visualizar unha grande diferencia, non? De cando un goberno en minoría, como somos nós, pois intentamos chegar a acordos, por suposto, ao final, chegar a un acordo nunca é a gusto de todos, e a diferencia que estamos tendo no Estado, non? Cos orzamentos do Estado e coas súas prórrogas e a súa parálise, non? Porque falábamos antes da execución. Creo que se dixeron moitos datos, que se verteu moita información e que, ao final, moitas veces, a información que lle estamos a trasladar aos veciños non é de todo correta ou estamos trasladando unha información pois que pode levar a malentendidos. Por que digo isto? Porque estamos a falar dun 20% de execución en obras. Que malo, é unha mala execución, claro que sí, pero este ano, o ano pasado, os anos do Partido Popular, os anos do bipartito, do PSOE e do BNG, todos os anos falamos, todos os anos... Pero, por favor, Agustín, deixame falar. Problema estrutural. Agora, que gobernades vos. Pero, gustaríame poder acabar a miña intervención sin interrupcións. Todos os anos se fala da mala execución, podemos ir á hemeroteca, hoxe en día temos internet, calquera pode consultar os comentarios sobre as liquidacións das contas xerais dos orzamentos de todos os anos. E todos os anos vemos que hai unha crítica sobre a execución das obras. Non? Sí que é certo que esa execución, esa baixa execución, se debe a moitas variables, pero unha delas tamén é que esas obras dependen dun financiamento, moi boa parte delas dun financiamento externo. No caso do 2016, que é a últimas contas que temos fechadas, no noso orzamento tiñamos 6 millóns de euros para obras. Tres millóns deles, o 50%, estaban só vinculados aos fondos EDUSI, aos fondos europeos que pasan polo Ministerio de Facenda. E que o Ministerio de Facenda non os tramitou ata 2017. Pois así, dificilmente se pode executar, non? Son expansivos e non son expansivos como outras administracións gobernadas polo PP. Podo poñer o exemplo da Xunta ou podo poñer o exemplo do Concello de Ourense, que ten os mesmos orzamentos que no 2014. Non? O Partido Popular criticaba o ano pasado que eran os orzamentos pouco ambiciosos. Non era unha crítica orixinal, porque o mesmo creo recordar que dixo dos orzamentos da Deputación da Coruña. O ano pasado serían eran pouco ambiciosos, claro. E cando xa é imposible facer esa crítica porque hai un incremento dun 7% moi por riba do que será o incremento do IPC no 2018, pois cando xa é imposible, a crítica é que, bueno, son expansivos gracias a outros, non? Bueno, a cuestión é criticar e poñer excusas por poñer. Eu xa por ir rematando, polo tema da execución, o Concello de Santiago ten unha execución global do 80%. Si que ten uns problemas puntuais nalgúnas das execucións, como poden ser as obras, que non é un tema novo, é o que falamos todos os anos, non con Compostela Aberta e con calquer cor política. Creo que son uns orzamentos que son moi positivos para a cidade. De verdade que o creo, porque incrementan considerablemente as políticas sociais, as políticas de emprego, as políticas culturais, as políticas deportivas, hai incremento en todas as áreas. Non é comparto co Partido Socialista que o importante non é pagar as débedas bancarias. Para min tampouco é importante. Para min tampouco é o importante nun orzamento. E por iso me parece interesante e moi positiva a proposta de orzamentos deste ano. Porque é precisamente un ano onde se reduce un 26% que se lle paga aos bancos e o que permite que se incrementen os gastos en servizos públicos, en outros servizos públicos, no importante para os veciños e as veciñas de Santiago. Non? E por iso é que me parece pues, tamén un punto máis a favor deses orzamentos. Non vou entrar aquí á discusión que antes houve a galiña, Paco. Non vou entrar nesa discusión.
nin vou entrar aquí en intentar colgarnos medallas. Eu creo que tivemos un proceso de 2 meses moi fructífero, onde tivemos oportunidade de falar de todos os proxectos que hai en mente, tanto do Partido Socialista como do Concello de Santiago. Eu creo que o goberno foi tamén poñendo sobre a mesa que vontades tiña para futuros anos, que foi anunciando, e non creo que sexa o importante eso de decir quen se pode colgar a medalla, non? Porque ao final o proxecto é do Concello, é para toda Santiago, é para a cidade, e por suposto, como demócratas, incluímos as propostas que se aproban no Pleno cando temos capacidade para facelo. Ben, agora vou con vostede, Paco. Quería apuntar algo agora, Goretti, sí, antes de que se nos... No, simplemente, que claro, si realmente hai un problema grave cando falamos dos investimentos, da execución, o que hai que mirar fundamentalmente son os investimentos, porque claro, non vas mirar os capítulos de gasto corrente, de persoal, de cuestións de débeda, de cousas que teñen que ser, porque sí, e o certo é que no último trimestre, de 3 trimestres de 2017, a execución do 9%, a execución é baixísima. Entón, nese sentido, tamén dicíamos, isto entronca en por que non son os nosos orzamentos. Si aquí hai problemas estruturais importantes, que non digo eu que veñan de hoxe, que veñan de antes, pero é certo que son orzamentos que xa leva executando con Compostela Aberta en solitario durante todo este tempo, o mellor hai que abordar de verdade capítulo de reestruturación de persoal, cuestións que non se fixeron até de agora. Entón, hai que lanzarse e hai que ter nese caso máis ousadía para intentar corrixir esa cuestión, porque o certo é que ano tras ano son moito o diñeiro que está posto en riba da mesa e que ao final non acaba revertendo a favor de veciños e veciñas. Entón, eu creo que ese está ben o recoñecemento de que o grado de execución, pero está ben e de que maneira podemos utilizar os orzamentos de 2018 para mudar iso. E iso algo sí que se podía facer. Unha reformulación tamén a nivel dos departamentos, de todo que é o conxunto da casa, iso tamén é algo que hai que ofrecer, que ten que ir á beira, porque senón, imos chegar, é certo, e ese é o medo que nos temos, non ocultamos nunca, a que cheguemos a finais de 2018 e teñamos que estar dicindo o mesmo. E iso sería terrible. Ben, Paco, dicía antes Agustín, retomamos, que vostedes non pintaban nada nesta votación. Bueno, a min gustaríame dicir unha cousa, é que na súa primeira intervención Agustín dixo aquilo de que o Partido Popular é única oposición. Home, a verdade, todo o que vou dicir agora é sen acritude, Agustín, pero a verdade, se o Partido Popular é a única oposición que ten Compostela Aberta xa pode dormir tranquila. Xo digo con toda sinceridade. Decía que estaba sorprendido porque nos estamos fora da realidade. Bueno, pois incorporar os orzamentos á proposición do traballo da accesibilidade de ACEM, a aprobación do plan de obras, a execución da saneamento cometida da auga en Tomás de Arins, as melloras dos espazos públicos e a rehabilitación das vivendas en Vite, a mellora da senda fluvial de Brañas de Sar, a construción dun novo vaso para a piscina do Centro Deportivo de Santa Isabel, a recuperación da parcela de Cornes, engadir un patio de xogos infantil no Colexio Quiroga Palacios que vai cumprir 50 anos agora no 2018, a rehabilitación da Vía Verde, accesibilidade de parques públicos. Si todo iso máis engadir a ampliación do servizo de axuda ao fogar e a eliminación das listas de espera, o programa de municipal de saúde bucodental, a veis para microcréditos ás novas empresas, mellora e conservación das ribeiras do Sar, o elevador da Almáciga, a recuperación do Campo Sur, a urbanización do Restoyale da Ponte Pedriña, é dicir, todas estas cuestións que estivemos traballando, neste caso con Compostela Aberta nunha mesa de traballo. Claro, se todo isto é estar fora da realidade, pois entón, sí, estou fora da realidade dunha cidade que eu quero mellorar. Di Agustín que unha das cuestións que máis lle interesa nele, o tema dos 24 membros, é certo. Claro, decir que o Partido Socialista e particularmente que este voceiro está timando a cidade cando eu si tomei posesión da miña acta e unha persoa que se está aproveitando dunha lagua legal para non tomar posesión, pois iso, a verdade, que parece un pouco forte que me chame estimador por a responsabilidade de outra persoa. Pero tamén te vou dicir unha cousa. Nos neste momento, por culpa dese carto concelleiro, que é un irresponsable, iso dende logo, e que está claramente facéndolle pois, un fraude... Sí, bueno, ese señor tiña as mesmas condicións laborais. Estaba falando eu. Agustín, estaba falando eu. Sí, sí. Ben, entón, tamén era da lista do Partido Popular, Gerardo Conde Roa, que ti o presentaches colléndolle das mans, e iso tamén se pode ver en internet nestes momentos, e lle prometiste esta cidade que Gerardo Conde Roa era o mellor alcalde que podía ter a nosa cidade. Palabra de Agustín Hernández. Pero vou seguir. Vostedes neste momento o triple de concelleiros que nós.
Por lo tanto, si se incluyen 9 propuestas de mociones y proposiciones do noso grupo municipal nos orzamentos de investimento, pues supongo que no vos acaso serían 27. No, no, perdón, no, no nos beso. 27, no, no nos. Perdón, 27. Porque esa democracia 27, de Compostela. Perdón, 27, ah. No nos beso. O a vosa capacidad, a lo mejor no se mete un problema. No, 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 es que en la vida podéis negociar. ¿Te importa que falemos todos, sí, Agustín? Sí, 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 pues, vale, entonces, porque a lo mejor no es solamente un problema de cantidad, sino de calidad de la representación. No, porque cuando tita es 34, cuando nos tenemos 34 propuestas engadidas a estos orzamentos, pues vos teríades que tener pues 102. E non é así. Por lo tanto, esa non é a cuestión. Por lo tanto, do Partido Popular, che vou comentar unha cousa. Perdoa, che vou comentar unha cousa. Eu comprendo que ti tiveches unha experiencia que foi ser alcalde nesta cidade pola porta de atrás. O entendo, foi así. Legalmente podía ser. Pero no, foi no, así. Legalmente era, podía ser. Foi ganado. Perdoa, legalmente podía ser. Ti podía ser alcalde pola porta de atrás. Ben. Pero no 2016 nos teñamos 4 concelleiros. E nos non votamos en contra duns orzamentos que a cidade necesitaba. Nin que semos someter esta cidade a unha situación de inestabilidade tendo que ir a unha moción de confianza. Porque, aínda que nos pudiéramos dar esa maioría, por cuestións ideolóxicas, por cuestións de xestión, por cuestións de proxecto de cidade do Partido Popular, nos nin con 4 nin con 3 non te faremos alcalde desta cidade, Agustín. E non é unha cuestión persoal, non é unha cuestión persoal. É unha cuestión, insisto, ideolóxica, é unha cuestión de xestión. Porque, claro, cando falamos, e non somos os primeiros en criticar o 22% de execución no 2016 do orzamento por parte de Compostela Berta, é que no 2014 tira o alcalde e a execución foi de 22,3%. 22,3%. E o ano anterior foi do 21%. E o ano anterior co Partido Popular foi do 20%. O ano anterior co Partido Socialista e co BNG, cun alcalde socialista, foi do 52%. E no 49 foi do 41%. Pero claro, 41% de 67 millóns de euros. Por lo tanto, esa é a realidade. E se queres podemos entrar en máis motivos polos que non te faríamos alcalde, pero os 3, 4, 5, 6. Bueno, ímonos entrar un poquinho no que estaba, se non ímos ir aquí para atrás a ver quen pode ser alcalde. Eu estou dando resposta a cuestións que aquí se plantexaron. Con respecto a o que é o orzamento, é certo que nos atopamos cuestións e que tamén diferenciamos unha cousa. Unha cousa é o orzamento, nos entendemos que o orzamento é necesario para a cidade. Obviamente, nos entendemos que o orzamento ten unha carga ideolóxica importante. Obviamente, non no persoal e no gasto corrente, no gasto da luz, da auga, pero nas investimentos, claro que ten, obviamente, unha proxección ideolóxica. E, por certo, mira, cando se fala do tema dos membros do Concello e demais, claro, é que neste momento, temos que decirlo sinceramente, non podemos engañar a ninguén. Compostela Berta non necesita nin o Partido Popular, nin o Bloque Nacionalista Galego, nin o PSDG para aprobar uns orzamentos. A lei lle permite aprobar un xunta de goberno. Poderían telo feito, O que pase que nos entendemos que, a lo menos co Partido Socialista e con o noso proxecto de cidade, quixeran falar, nos o entendemos perfectamente. A mí parece moi lógico, pero non tiña necesidade neste momento. Por certo, quen fixo unha nova lei, unha reforma de lei de bases de réxime local, para que os concellos, os gobernos do concello, non tiveran problemas para poder aprobar os seus orzamentos e para poder ter orzamentos que desenvolveran a cidade, foi José María Aznar, que foi o que permitiu que precisamente houbera toda unha serie de garantías para quen tibera gañado as eleccións e tibera responsabilidade de goberno. Ben, imos ir rematando cos orzamentos, non sei se teñen algo máis que apuntar, porque eu quería facerles unha pregunta antes de rematar nos últimos minutos. A ver, Agustín. Eu simplemente, moi brevemente, eu veño a falar de futuro, veño a falar da situación actual do Concello, veño a falar de orzamentos, veño a falar do concepto da democracia que ten Compostela Berta, falaba a Concella de Democracia, bueno, que quede claro que él es de xeito absolutamente lexítimo, pero desprezando a máis do 30% dos electores, decidiron non falar para nada co Partido Popular. Non pasa nada. Estamos na oposición, o goberno decide non falar con nós. Obviamente, amigo Reyes, teño claro que falan co Partido Socialista porque hai un interese en que a situación anómala do Partido Socialista na corporación actual permanezca. E mire, señor Reyes, é certo, nós tivemos
un mandato complexo e complicado. Pagamos nas urnas esa complexidade e eses erros tamén. É certo, pero creo que fomos capaces de resolver conforme a dereito todas as baixas de concelleiros que tivemos, con complicacións, é certo, pero estivemos a altura do que demandaba a cidade. E eu, a verdade, é que sinceramente estou orgulloso do meu traballo, do que fixen de alcalde na lista do Partido Popular, porque eu pechaba esa lista, din un paso adiante, que era a miña obriga, e é moitísimo máis honroso ser terceiro alcalde da lista do Partido Popular que ser voceiro suplente do alcalde que perdeu as eleccións. Eso teño clarísimo, clarísimo. E tamén teño claro que estamos ante uns orzamentos que non foron consultados polo Grupo Municipal do Partido Popular. A ver, que Paco non está entendendo. Se arremato. Uns orzamentos que non foron consultados con nós, e, por tanto, nos non podemos apoiar eses orzamentos con independencia de que recollan cuestións que, ademais, os feitos demostran que o goberno non é capaz de executar. Por tanto, pois, a cidade pode ter uns orzamentos que logo despois son pois, papel mollado. É así. Mira, si bueno, me permites que, por alusión. Sí, é que si estamos non sendo un pouco do tema, pero é verdade. Mira, que estábamos aquí preguntando. O do voceiro suplente. O primeiro, o que significan acordos, vencellamentos e demais. Mira, eu lembro que nos votamos a favor as últimas ordenanzas fiscais do Goberno do Partido Popular, sendo alcalde Agustín Rafal. Votamos a favor, Partido Socialista. Eles tiña maioría absoluta, pero nos pediron e nos negociamos con eles. E como había baixada no IBI, baixada noutros impostos, nos votamos a favor. E ademais, cun acordo, que era xerar un programa de axuda social, que despois o Partido Popular chamou pois Santiago Suma. Cando nos plantexamos que iso era froito, e iso está nas actas daquel pleno de ordenanzas fiscais, que iso era froito dese acordo, Agustín Hernández se desdixo, dixo que iso non era certo porque les tiña maioría absoluta. Iso é o que representa, non a palabra persoal, nin a palabra como profesional, que é outra cousa, pero sí a palabra política. Neste caso de quen foi alcalde. Vale, entón, por que nos pedíxedes esta nas actas que votáramos a favor das ordenanzas fiscais? Vale, seguinte, o de voceiro suplente, claro, falando de democracia, quen era voceiro, porque era quen se presentou como cabeza de cartel, foi elexido democráticamente polos galegos para ser membro do Parlamento de Galicia, marchou ao Parlamento de Galicia, nos entendemos que é incompatible ser concelleiro con ser parlamentario, el renunciou a súa acta de concelleiro, e a min elixírome naquel entón os compañeiros do Grupo Municipal Socialista por 6 votos a favor, 2 votos en contra e unha abstención. Polo tanto, democráticamente eu era voceiro. Claro, se eu son voceiro suplente, no teu caso, ti eres o suplente do suplente como alcalde, Agustín. Esa é a realidade. Terceiro alcalde. Xa nos estamos indo moito a... Suplente do suplente. Alcalde a moita honra. Suplente do suplente. Que non interesa. Pero estamos indo a cuestión. Eso está derivando un pouco. Esto do orzamento dá para... Dá para moito, María. Dá para moito. Estápase un pouquinho de todo. A raíz dun orzamento dá isto para moito. De feito, ia facer unha pregunta, xa non a vou facer, porque nos daría para outro debate. Non temos nada de tempo. Temos que ir rematando. Unha frase. Bueno, un par de frases rápidos. Agora que están vostedes os dous aquí xuntos na mesma mesa, hai que aclarar quen non quere falar con quen, porque pues, Agustín di que vostedes non queren negociar, que non queren facer propostas. Eso é faltar a verdade. Pues, si dice que pretende sí. Negociar. A ver, podo aclarar, sí, podo falar, vale. Simplemente unha única frase sobre o tema da execución e despois entro a valorar outras cuestións, non? Se utilizamos como argumento que por ter unha baixa execución nas obras nos apoian uns orzamentos, nos poderíamos atopar na situación de que durante 20 anos os orzamentos do Concello de Santiago non foran votados a favor por ninguén, non? E non aconteceu ese, non creo que ese xa un argumento. Vais alá de que sí que, por suposto, e comparto a reflexión que fixo a compañera Goretti, é necesario ver a viabilidade da administración pública e do Concello, non? Eu decía outro día,
No ano 2010 había 720 traballadores no Concello de Santiago, 720. Hoxe hai un 20% menos, a pesar de que fixemos un esforzo nestes dous anos de contratacións de decenas e decenas de persoal. Aínda así, temos un 20% menos de persoal que no ano 2010. Non? Creo que é unha reflexión importante que dá para outro debate, non é intención a miña agora de abrir un debate novo, no, pero sí no, ese desmantelamento das administracións públicas e como lle afecta a súa capacidade para prestar servizos públicos é un debate, sen dúbida, moi interesante. Como idea para outro... Pois apuntamos. Esa para rematar sobre o conflito este que será o Partido Popular. Non, eu creo que se alguén demostrou un desprezo polos electores do Partido Popular foi o propio Partido Popular. E vou explicar por qué. Primeiro, negociación dos orzamentos ano 2016. Na segunda reunión dos orzamentos do 2016, o Partido Popular foi quen se levantou da mesa e que dixo que non compartía ese proxecto de orzamentos. Eso é falso. É falso, Paco. Eso é Estábamos falso. Varios, ¿eh? Eso non es estaba solo Compostela Aberta, Partido Popular. Eso es estaban outros membros perdón, de outros grupos máis de país. Clarificar algo. Cuidado, eu tive unha conversa co señor alcalde no primeiro ano dos orzamentos de Compostela Aberta, onde deixei claro que nos poñeríamos por riba de calquera cuestión partidista, porque él chamoume para trasladarme que, bueno, como sodes do Partido Popular, como sodes o goberno da Xunta, como estades aquí na oposición, non imos contar co voso apoio ou co vosa abstención. E eu dixenlle, mira, nós non temos ninguna indicación ni ninguna directriz. Nós imos analizar os orzamentos en función do interese do que consideramos positivo para a cidade. E en función diso, tomaremos unha decisión. Pero, mira, nos presentamos no 16, no 16, nos presentamos 31 propostas. Vale, a ver, que non me queda tempo, que remate María. Remato, que de verdad, claro, que vou a deixar que remate o debate Goretti, porque non... Perfecto. Non fala moito. Hai que mirar un pouco o control dos tempos. A mí que remate unha muller parece me estupendo, pero... Paco e Agustín xa non van falar máis. Remato o argumento que estaba utilizando. No ano 2016, e non estaba na mesa Compostela Aberta solo, na segunda reunión o Partido Popular marchou porque dixo que ese non era a proposta de orzamentos, que non a compartía e que non iba a facer maiores achegas, porque consideraba que non se podía, pois, facer ninguna chega. Pareceme estupendo. É unha proposta como calquera outra, pero se alguén se escribiu foi o Partido Popular. Ano 2017, correo, que además está guardado, correo enviado por mim, o Partido Popular, pedindolle, pois, propostas para orzamento, para poder analizalas, onde me respondeu que revisara o seu programa electoral do Partido Popular para o Concello de Santiago. Recoméndolle a todos os que nos estean escoitando, se están moi aburridos, que lle boten un ollo, non? Entonces, eu creo que o que realmente lle molesta o Partido Popular é a capacidade do pleno, o que realmente lle molesta, María, o que, sí. Por favor. Non dixemos os acordos do pleno. A ver, Silvia, por favor. Imos rematando. No, claro, que non se pode contar que... a metade da verdade. Home. Bueno, non se van poñer de acordo, iso no, está... Non, claro, eu creo que cando fala o voceiro do Partido Popular, todos escoitamos, e cando falamos o resto, é bastante molesto que nos estean interrompindo todo o tempo. Parece que ten medo a que a xente escoite o que temos que decir, non? E o que quería rematar é que parece que o Partido Popular, o que realmente lle molesta, é que Compostela Aberta teña capacidade de chegar a diálogo e acordos con outras forzas, non? E eu creo que sí que lle molesta porque eles teñen a incapacidade de chegar a acordos con outras forzas e o demostran alá onde gobernan. O demostran no Concello de Ourense, onde goberna o Partido Popular, é a única cidade grande de Galicia gobernada polo Partido Popular e onde están sen orzamentos dando do ano 2014, o demostran no Goberno do Estado con Mariano Rajoy, orzamento onde non son 2016, capaces. Onde 2016, son... goberno en minoría do Partido Popular, son... orzamento aprobado. A ver... 2016. Non. Ano, señor, como que non? Non 2016, orzamento do Estado aprobado, María. Sí. No. A ver, por favor, Agustín, pregunto. Que cada palabra que digo no. Me tens que interrumpir. No, pregunto, cada palabra no, que digo no. 25. É que estás dicindo o Partido Popular non é capaz de aprobar orzamentos en minoría. 2016, mira, goberno de Mariano un Rajoy. Mira, eu entendo que ti queiras falar, pero venga, a ver, reorganizamos, María. Reorganizamos e intento rematar a frase. Veña, intento rematar a frase. No creo que demostra no Estado, non vai haber os orzamentos do Estado do ano 2017 se aprobaron en suyo, coa parálise que significa eso para o resto de administracións que dependemos unha boa parte do noso financiamento do Estado, aprobáronse en suyo, este ano vamos polo mesmo camiño, senón peor, e a verdade é que no Concello de Santiago, incluso con a maioría absoluta no Partido Popular, chegaronse a aprobar no mes de outubro, non? Entonces, eu creo que o que realmente lle molesta é esa incapacidade do Partido Popular de manter un diálogo e esa capacidade das outras forzas de sí que chegar a acordos e de poñer, sobre todo,
ante todo, os veciños e o benestar da cidade. Ben, pois os últimos minutos vouos a dedicar a Goretti, que tamén está na mesa e está aquí a última reflexión, Goretti, para vostede. Eu que quería justamente terciar neste debate respecto do pois iso de da necesidade de falar e de dialogar, sen meterme en quen dialoga e quen non dialoga, hai unha cuestión moi importante que Agustín Hernández, como membro do Partido Popular, pode facer se ten moitísimo interese, tanto interese que estou segura de que sí, para beneficiar os intereses de veciños e veciñas de Compostelans e Compostelás, pode facer un papel importantísimo de mediador diante de moitos gobernos amigos, do goberno da Xunta e do Ministerio de Fomento, que hoxe estivo aquí o Ministro de Fomento e podía aproveitar para decirle dúas cuestións, unha en chave local e outra en chave máis de conxunto de país, pero que tamén nos afecta. Unha, a ver para cando, non? Justamente a humanización da rotonda de Conxo, dese paso, non? E tal, a ver, podía vir aquí a decir iso, e non a un vídeo de propaganda, non? De cuestións onde non hai outros temas, e un segundo, que cambien en vez da suba das peaxes da AP9, a ver se si poden facer outro tipo de cuestións, non? E non esa discriminación co caso... Home, non sei. Entón, hai moitas outras cousas. O mellor non pode negociar aquí, pero pode negociar en cousas que van ao beneficio. Ese é o traballo do alcalde. Van ao beneficio. Non sei se o alcalde dedicou moito tempo ou pouco tempo ao ministro. Claro, claro. Culpa do alcalde. Agora culpa do alcalde. Eu tentei... Cando o ministro non cumpre os seus compromisos, a culpa do alcalde. O alcalde ten que... Home, a AP9 está ampliada en Santiago sin custe para os santiagueses. No, caso, vai custar un 4% máis as peaxes a partir de nada. Ese é o problema. Unha suba dun 4% nas peaxes. Nese tema habría que ser riguroso. Non é. Non vou lembrar quen votou en contra da transferencia da AP9 no Parlamento de Galicia. A señora Pontón. Eso é certo. Eso é certo. O goberno bipartito da Xunta, PSOE, Madrid, señora Pontón... Con levantar agora o veto da AP9 está fácil. A señora Pontón ten que explicar por que votou en contra da... Bueno, que nos imos outra vez por temas variados. Esa era outra cuestión que queríamos debater hoxe, pero como sempre vais en noso tempo, esa visita do ministro de Fomento que nos presentou iso que decía Goretti, efectivamente, un vídeo sobre a estación intermodal, ou que diría Paco Reyes neste caso intercambiador. Non nos dou prazos en concreto, pero bueno, isto dá para outro debate que non podemos abrir agora porque non temos máis tempo, así que imos pechar aquí. Graciñas aos catro por estar aquí, Goretti, María, Paco e Agustín. Graciñas tamén a vostedes por acompañarnos un día máis. Vémonos no seguinte debate.